Son Celtia Rodríguez, son artesá. Para min o galego significa paixón, porque cando comecei a falalo, xa de adulta, entón eu consigo unha revolución de cultura e de tradición que eu descoñecía, e entre cancións, bailes, as foliadas, entre todo eso, emerxeu a miña gran paixón que é o bordado ao aire. E sei que non tería chegado a él se non prendese en min esa necesidade de aprender a falar galego, porque creo que está moi ligado a aprender un idioma con aprender as súas culturas. Dentro da cultura hai unhas maravillas que descoñecemos ata que nos metemos dentro de querer aprender. En canto á miña palabra favorita, realmente son dúas palabras e é o nome dun lugar, vale? Que é Chandrexa de Queixa. Non sei moi ben por qué, supoño que pola súa sonoridade, pero cada vez que a escoito, pois bueno, que saime un sorriso.